Bueno, vou facer un breve... Vou facer un breve currículum de Antón Castro, cousa no que non é doada. Pero, vamos a ver, Antón é doutor en Historia de Arte pola Universidade Complutense de Madrid, licenciado en Filosofía e Letras pola Universidade de Santiago de Compostela e Literatura Francesa pola Sorbona. É catedrático de Arte na Facultad de Belas Artes de Pontevedra da Universidade de Vigo. Ten impartido docencia en numerosas universidades de distintas partes do mundo, na de Vigo, na Habana, Nova York, Salamanca, Milán. Foi membro dun montón de patronatos, entre eles o Alhambra de Granada, o Arquivo de Indias, a Fundación Alzo Galdiano, o Consello da Cultura Galega tamén. Colaborador de revistas de arte, pensamento e literatura como a Lápiz, Bosar Magazine, Flasar, Contemporánea, Goya, Aslonga, etc. Comisariou moitas exposicións en España, Francia, Alemania, Portugal, Italia, Croacia e un montón de países máis, e ten publicado máis dunha vintena de libros sobre arte e artistas actuais. É coautor do proxecto Illas de Esculturas de Pontevedra, na que traballou con artistas de talla internacional como Richard Long, Dan Graham ou Gianni Holzer, entre outros. Nos últimos anos foi director do Instituto Cervantes de Milán e do Instituto de Patrimonio Cultural de España. Respecto a Laxeiro, é membro da súa fundación e biógrafo do artista. Ten publicado o libro Laxeiro, A Invención dun Mundo, con Xerais no ano 1997, escrito medias co propio Laxeiro. O título do seu relatoiro será A filosofía de Merlín en Don Ramiro, cando Mirlotín visitou a Dostoyevsky acompañado de Más Estrella. Está ben. Perfecto. Bueno, boa tarde, gracias por invitarme. Conocín a Laxeiro a finales dos anos 70, nunhas circunstancias extrañas, e convivín con el todo o verán do 82, convivimos na miña casa, porque ele estaba levando un tratamento. Fui extraordinario porque acababa de mandarlle un cuestionario de Cuba, Neira Vilas, con 200 preguntas. E cada noite me encerraba. Laxeiro era moi disciplinado, contrariamente. A xente cree que era un carallán. É unha mentira. Moi disciplinado. Cada noite nos encerrábamos e eu tiña que copiar a man que logo mecanografiaba as respostas, as 200 respostas que foron casi 80 folios que logo se lle mandaron a Neira Vilas. Folga decir que eu me quedei con eso. Neira Vilas se lle mandou, non chegou a publicar nada e me quedei con eso. Os últimos meses antes de morrer, Laxeiro morreu, creo recordar, un 23 de xulio de 1996. O 2 de xulio. Xa non mal. Creo recordar porque eu pasei os últimos 6 meses con él, desde febreiro hasta xulio, hasta o día anterior a morrer, estuvemos grabando unhas cintas que ten a fundación ahora, que lle pasei a fundación. Fixamos un libro a dúas mans, que publicou Xerais, edición Xerais, que é Laxeiro, a invención de un mundo. Eu quixera dar unha imaxen de Laxeiro, máis aló da imaxen tópica que se ten, por eso falo da filosofía de Merlín. Ele era un fillo putativo de Cunqueiro. Non se pode entender a Laxeiro sin Cunqueiro. Eran íntimos amigos. Ao contrario deste maldado amigo tamén, que era Colmeiro, que cando lle falábamos de Cunqueiro me decía, non me fale dese franquista. Terrible. Pero Laxeiro era un home extraordinario e un íntimo amigo que leu os libros. Por eso digo, contrariamente, creen que a xente ten unha imaxen de gañán de Laxeiro. É unha imaxen deteriorada. Non é certa. Era un lector. Escribía. Escribía moi ben. A Fundación publicou escritos. A filosofía de Merlín en Don Ramiro, donde él naceu, e donde él inventeu un marquesado, o marquesado da Romea, como dice él, escondido nas montañas, e inventou un nomo, Mirlotil. Cando se lle preguntaba a él, sobre todo ao final, de onde viña a súa inspiración,
Él decía, non ven de min, é Mirlotil. Ese Mirlotil que presidía o marquesado da Romea visitou a Dostoyevsky, era un lector de Dostoyevsky. Discutíamos de noite porque leemos conxuntamente os irmáns Karamazov. Esas liortas entre o pai e os fillos que se reflexan na súa pintura. E acompañado de Más Estrella, era un enamorado de Valle Inclán, do Fusco, e de Más Estrella, o protagonista de Luces de Bohemia, esa maravillosa obra de 1924. Todo isto nutreu no coco, pero hai outro tipo de nutricións, que é o que me interesa, porque sei que se vai a falar moitísimo de... teño miopía, teño que acercarme. Isto funciona, non? Sí, teño miopía e non truxen gafas, de cerca vexo un pouco mellor. Creo que Alaxeiro, e todos sabemos, e non vou a facer unha mirada diacrónica dele a través do tempo, hai que velo, sobre todo cando se consolida como artista na República, nos anos da República, cando vedes aí. Aparece a vanguarda histórica galega, esos novos, eu fixen unha tese sobre isto, tomando como referencia a Laxeiro na Complutense, en Madrid, fai casi 40 anos, e os seus protagonistas, o Suliño, creo que fixeron uns planteaxamentos sen ningún tipo de complexo con relación a Europa, porque nese momento, en Europa, estaba imposte, dispou da guerra, evidentemente, unha concepción que era aquilo que proclamara Coteo, Japena, Lodre, o retorno ao orden. A Laxeiro hai que entendelo aí, igual que a vanguarda histórica galega. E hai que entendelo aí, en unha disidencia, teño que dicilo, é curioso, en Petit Comité, poña Castelao aí, que era un extraordinario dibuixante, un home extraordinario, pero como ideólogo da arte, moi cuestionable. Laxeiro nunca, Colmeiro, nunca estuveron de acordo con él. Fan unha alusión aí ao populismo. Laxeiro era antipopulista. A veces hai miradas extrañas alleas desde Madrid. Bueno, é un etnografista, un costumbrista, un populista. Me dan pena, porque teríamos que dicir exactamente o mismo de Baltus, e nadie dice que é un populista. Ese Laxeiro, creo que é fundamental velo desde unha dinámica de múltiples referencias. Por certo, todos os powerpoints que fago, eu os entrego logo a xente, é dicir, iso está ao servicio da xente, se o quer, é o meu pensamento sobre Laxeiro. Ese Laxeiro é un fillo tamén de Goya. É un fillo de unha tradición española do negrismo que ten un punto de inflexión en Solana. Non se podía comprender a Laxeiro sin Solana. É un intérprete de Picasso, de moitos Picassos. Ele estaba alucinado co Picasso, a estética do granito realmente nace no Picasso de Fontainebleau. No Picasso, isto, Maside o tiña claro, Carlos, Colmeiro o tiña clarísimo, e Laxeiro tamén. No Picasso de Fontainebleau, que é o Picasso de 1918 ou 24. Ese Picasso granítico, escultórico, e Miguel Ángelesco, que se chama Picasso romano. E logo, Laxeiro que evoluciona é unha esponxa, se dice que Picasso foi unha esponxa, Laxeiro foi unha esponxa, e nacionalizou, galeguizou todo aquilo que iba mirando. É un dos tíos dos grandes artistas, o que esponxizou foi tamén a Torres García. De feito, o último Laxeiro non sería comprensible sin Torres García. Todo eso, máis a nutrición de Valle, de Cunqueiro, había que velo como fai un puzzle nunha peneira, un cóctel que se move, os ovos coa tortilla, e analizalo á luz do que sucede en Galicia. Evidentemente, é un topicazo xa dicir que a referencias de Laxeiro, digo que é un topicazo, hai que pensalo, que é
o románico galego, o románico culto popular, os petos de ánima. Bueno, é certo, porque esas son as referencias identitarias que se collen, sobre todo no basamento escultórico. Ele adoraba a Mateu. Pero teño que deixar claro o que decía ao principio, non? E as montañas de Lalín. Ele sempre decía, as montañas son un referente imprescindible para entender o meu traballo. Incluso con esa nostalgia prustiana, cando ele fai a guerra, aquí, en Asturias, que a fai con Celso Emilio Ferreiro, fai este debuxo, recordando esas montañas que tanto lle inspiraron. Son as montañas que ele se imaginou. Digo todo isto por unha cuestión, por deixar de empequenecer a Laxeiro, como se notan en voces foráneas, porque eu vivín 25 anos da miña vida fora de Galicia, e me fastidia moitísimo, é dicir, o colonialismo que hai en España, o colonialismo que sigue existindo no mundo cultural, cando se analiza o caso galego, non? Dá a sensación de que Laxeiro é un pintor local. Nadie dice que a comala de Juan Rulfo é un Lalín, e Rulfo é mexicano, non? Rulfo é un escritor internacional. E Macondo, de García Márquez, ese Lalín non é Colombia, non é un pobo de Colombia, é o planeta Terra. E o mismo sucede con Laxeiro. E creo que isto debe quedar claro. Nun texto sobre Virxilio Banco, ele justifica a súa pintura, dice, toda pintura é produto de un soñador, porque pintor ou artista é un escultor de sonos. Fai 40 anos ou 45, un grupo de persoas acuñamos un término que se chama estética do granito. Había que buscar algo, inventar algo para chamarlle a unha estética diferenciada de uns cuantos galegos que reaccionaron frente á xeneración precedente, que era a dos regionalistas que estaban ligados ao mundo de Castelao. Non? Castelao foi un home extraordinario, é un grandísimo artista, pero jamás foi capaz de entender a arte moderna, a arte contemporánea, a arte que veu. E a veces foi unha rémora para estes artistas. E esa reacción que até moi clara, Manuel Antonio, tena clarísima, Manuel Antonio, no seu manifesto, a xeneración do 27 galega, que é a xeneración de Laxeiro, a de Manuel Antonio, evidentemente. Tena moi clara, até moi clara Laxeiro tamén, a tuvo moi clara. A estética do granito é realmente é un puzzle que nace no arrinque da tradición do Pórtico da Gloria, da arte popular galega, dos expresionismos do retorno á orden. Teño que dicir que había un tío cultísimo. Todos estes foron pensionados pola Diputación de Pontevedra dispós do 26. E aí tuvo un labor fundamental Castelao. Castelao, a de la Sota, lle dice, amigo meu, temos que crear unhas pensións as máis generosas de España, porque eran 3.000 euros, que era o salario de un empleado de facenda nese ano, no ano 25, o salario anual en España. E iso se lle daba a estes artistas. Maside aproveitou moi ben. Maside era un tío cultísimo, se ve na biblioteca que deixou, estaba moi ao día no que era a arte. E Maside foi o primeiro mentor, era maior, naceu, creo recordar, en 1897, Laxeiro naceu en 1908, por tanto, hai 11 anos de diferencia. Pero foi o mentor de Laxeiro e o mentor das lecturas e dos seus debates. E, en ese sentido, a estética do granito, que en realidade a esbozou en términos teóricos nun artigo do ano 34 en Nós, Maside, é a que asumen como elemento diferencial de un xeito ou de outro xeito os artistas deste vanguardismo histórico que definen o que é a renovación galega da xeneración do 27 entre 1925 máis ou menos. Poño 1925 porque é cando Castelao idea as pensións
que permitiron europeizar aos galegos. E o ano do comezo da guerra, o ano 36, donde xa finiquitaron esas pensións por razóns obvias. Laxeiro, en ese momento, se crea un mundo, eso que aludía antes, accede a Cunqueiro, digamos, a literatura de Cunqueiro, fundamental Felipe da Mancia, que él recitaba de memoria, o Felipe da Mancia de Cunqueiro, que Laxeiro recitaba de memoria, de ahí naceu Mirlotil. E en ese puzzle creo que é fundamental, por eso poño dous cuadros antinómicos, que un cadro que podíamos considerar con unha gran carga etnografista e solanesco, e outro que é esa mirada que el tiña da elixis pictórica chegando á abstracción. Laxeiro, suliñei, é un fillo putativo de todas esas referencias que antes citei, non? A vida de Laxeiro se pode concebir como unha viaxe, unha peculiar novela que se inicia, él sempre recorda, en Votos con unha mestra que é Doña Teresa. Jamás se esquenceu dela. E dicía, coño, cando cheguei a Madrid, mo dicía a min, no ano 32, becado, a miña principal escola foi o Prado. E cando vin o Prado, vin retratada en cada un dos cadros a Doña Teresa, a miña mestra. E miraba para Velázquez e non veía Velázquez, veía a Doña Teresa. Esa visión, que é a visión agradecida, ese retrato que está desde aí, é un retrato que él me regalou, un autorretrato, da Guerra Civil. Si facemos unha visión diacrónica, esa impulsión de Doña Teresa, cando ele emigra, sufreu o proceso de moitos galegos, emigrou a Habana, e na Habana, digamos que comeza a traballar, comeza o primeiro laxeiro autodisciplinado, porque dispôs de traballar como un mono, de noite se iba 4 horas a unha academia. É dicir que tiña o día absolutamente ocupado. E ali nace o pintor, pero un pintor con problemas. Aos 17 anos non soporta aquelo, retorna a Galicia con 17 anos, dicía, retornei para morrer, porque viñen con purgacións. Viñen con purgacións e as montañas de Lalín me salvaron. Laxeiro, moita xente cree que Laxeiro se chama por calquer outra cousa, pero Laxeiro o criou unha avoa que era da Laxe. E Laxeiro comezou a ser o neto da Laxeira, da Laxe. Ese Laxeiro fixo múltiples oficios no retorno e dice que a principal escola de él foi sendo barbeiro itinerante de feiras, de povos, esas feiras de Silleta, de Cruces, de Bandeira, de Votos, é dicir, percorrer esa Galicia do Deza foi a principal aprendizaxe. De esa época hai dibuxos, porque Laxeiro foi un autodidata, un dibuixante extraordinario, e cando sae para Madrid obtén unha beca da Diputación de Pontevedra, matrículase en San Fernando, pero sufre o mesmo proceso que sufreu Picasso. Cando seu tío lle pagaba en 1898-99 a escola e non fui máis que un par de días. Decíame a min que a escola non lle aportou absolutamente nada. E hai un laxeiro que se nutre intelectualmente, por iso eu quero sacar aquí hoxe esa idea de gañán primario que moita xente ten de él, que é un erro. Nútrese nas tertulias de la Granja de Lenar. Na Granja de Lenar, unha tertulia aquí va Lorca, e os galeguistas diputados, e Lorca vai a ser fundamental na súa vida,
porque a él lle negaran unha beca. Esta é unha anécdota que moi poucas veces se sabe, se non o conta o propio artista. Vamos a ver, cando él se presenta ás becas, o factotum do que presidía era Castelao. Castelao tiña unha visión da arte nos anos 20, regionalista e absolutamente edulcorada, a pesar de ser un gran dibuixante. E o caso de Laxeiro, que tiña xa unha mirada moi expresionista, foi rechazado en diferentes ocasións. E ven a dar unha conferencia Lorca o Café Moderno de Pontevedra, unha conferencia que daba de maneira itinerante, estamos na República, ano 31-32, sobre Marie Blanchard, e invítano a ir a ver os traballos dos pensionados. E Lorca, quen dice, me interesa moitísimo este traballo de este artista, porque me parece absolutamente diferente. Sempre lle estuvo agradecido, ben, e o veía na Granja de Lenar. A Granja de Lenar nutreu intelectualmente a Laxeiro, para él foi fundamental, e, por suposto, o Museo de Prado, que xa dixen. Esas referencias de Laxeiro, Velázquez, o Greco, Rivera, etc., pero, sobre todo, hai dúas referencias que marcan a súa pintura, e a marcan con esos colores terrosos, ocres, porque a veces dices, oña, é que Laxeiro é moi oscuro, pero que esa terrosidade, ese negrismo, esa filosofía munchana neoexistencial, a marca para él Goya, que foi unha referencia fundamental. Laxeiro non se pode entender sin Goya, pero tampouco sin Rembrandt. Era unha pasión de él, hasta o punto de que él se colle cando se fai unha antolóxica en Ámsterdam, no Rijksmuseum, xa maior, se vai a ver esa exposición, porque para él era unha fixación, non? Aí fago un puzzle de referencias, evidentemente, ese puzzle de referencias que logo nutre en Madrid, desde o Picasso, vedes, hai un Picasso de Fontainebleau, un Picasso cubista que reinterpretou, Velázquez, a lección do doctor Tulpe de Rembrandt, que era un cuadro que a él lle interesaba moitísimo. E logo, esas referencias intelectuales das que él sempre falaba, netamente de Valle-Inclán, non? Él releía e se escojonaba con Más Estrella, ese artista maldito que inventa Valle-Inclán en Luces de Bohemia. Esa visión, no retorno a Galicia, se vai a nutrir de un xeito moi particular con un amigo da alma, que era un arma gemela, que foi Cunqueiro. É dicir, é moi difícil ver esa capacidade borgiana fabuladora de Laxeiro sin entender a amizade, desde o punto de vista literario, con Cunqueiro, en Vigo, inda que ele chega a Lalín, no taller do Hospitalillo, está un tempo, se vai a Pontevedra, Pontevedra non lle aporta moito, e decide marcharse a Vigo, onde están os seus amigos, sobre todo Cunqueiro, e Maside. E Maside será a parte que xa o nutrira antes, será a parte que o ten informado de todo o que está sucedendo en Europa. Por exemplo, Maside tiña varios exemplares dese libro máxico que presentara en Revista do Occidente en España, que é o Realismo Mágico de Ro, que é unha das referencias, digamos, culturais que ten o retorno ao orden en Europa e, por suposto, en España. Estamos no 1924, 1925 o invitan, Maside puntualmente, que vive parte da súa vida tamén en Madrid, o lle fala de isto, lle fala deste libro, non? En ese momento, eu creo que as tertulias galegas, as tertulias de Santiago, as do Derbi, as do Español, que van a ser moi importantes, as tertulias de Vigo, as tertulias do Café Moderno, van a ser outra nutrición, pero, sobre todo, repito, hasta saciedade a figura individual de Cunqueiro, non? É unha figura imprescindible tamén que o volve tolo e que é Urbano Lugris.
Urbano Lugrís o fai navegar, lle recitaba poemas, me decía él. Ao principio non lle facía caso, dicía, é que Lugrís está tolo. Pero Lugrís é unha figura fundamental na súa vida tamén. A consolidación da estética do granito, eu creo que ten unha bifurcación en Laxeiro. Laxeiro ten ese, digamos, bipartidismo que, primeiro, el dicía, o fundamental nun artista é o dibuixo. E, dispós do dibuixo, ven a pintura. Cultivou algo o viñetismo, ao contrario de todos os galegos compañeiros del, como Maside, basicamente, Torres, non lle interesaba, non lle interesou especialmente o viñetismo. Pero el tiña unha vontade de estilo, que eso para él foi imprescindible, e logo, quero suliñar, e isto o tratei na tese, o trateou antes que min, desde o punto de vista político, Xavier Castro Pérez, que é catedrático aquí na universidade, que é as confusións políticas que hai na militancia dos artistas galegos daquela época. Colmeiro era comunista, Seoane era comunista. Colmeiro era un comunista militante terrible, que rompeu parte da súa abstracción, dos cadros abstratos, os poucos que salvou, Dios escondeu a súa muller, a señora Emilia. Pero por esa creencia, se tuvera que definir hoxe a Colmeiro, e trateino moitísimo, e fixen tres libros sobre él, era un estalinista, a todos os niveles, un estalinista político e estético. Laxeiro non. Laxeiro é un libro, nesa tese que presentei en Madrid, que se chama Arte e Nacionalismo, eu cheguei á conclusión que, además da hipoteca que supoño o nacionalismo na arte, que non lle fai nada ben, o único que o tiña claro, os dous únicos que o tiñan claro, eran Seoane e Laxeiro. É dicir, Laxeiro non creía nun arte de nacionalidades. Eu non creo nun arte de nacionalidades. Absolutamente. Eu son un artista do mundo. E quero suliñar iso. Por iso suliñei en amarelo aí, non? Porque eu o que quero é hoxe desfacer erros ou malas interpretacións que se teñen sobre él. Laxeiro realmente concibeu a Galicia con esa conciencia fabulada, cunqueiriana, borgiana, donde a muller tuvo unha cabida fundamental. E para facer a filosofía crítica que él tratou de interpretar o topos, é dicir, Galicia, a súa comala, o seu Macondo, que era Odeza, e que é o mundo, utilizou toda unha serie de iconografías e unha importante era o tema do carnaval. O carnaval é fundamental en él, como fui en Solana, por iso lle interesaba moitísimo Solana, e aí comeza a facer esas deformacións, cousa que non facía antes, as deformacións nele son tardías, digo, porque empeza no ano 31, 32, a partir das leturas que el fai de Solana. Por exemplo, Maside non se atrevía a facelas, porque Maside era moito máis académico que el. Maside tiña unha formación teórica bestial, pero era incapaz de dar o paso para romper todo aquelo que vira en París. É o mismo que lle pasou a Brocos en relación a Picasso. Dicíalle a Picasso, non, rompe, rompe, pero el non era capaz de romper. Se quedou con unha conciencia bastante académica, con un realismo correcto, pero Laxeiro sí, dou un paso e rompeu. E por iso falo sempre, falaba el sempre do Fusco, e de Más Estrella e de Luces de Bohemia, non? Todas esas historias populares, os petos de ánimas, os tímpanos e os capiteles van a nutrir a primeira linguaxe desde unha posición, repito, casi de maneira tópica, que é a estética do granito, que vedes reflexada nun cadro paradigmático que está na fundación, que vedes aí, que é o Mascarón. Mascarón creo que define perfectamente o que é a vanguarda histórica galega do retorno ao orden nos anos 20 e 30. Non? Ustedes aí á izquierda con esos cornos. Pero frente a eso, Laxeiro xogaba. Digamos que había un xogo, esa capacidade lúdica que tiña el na pintura, os particularismos, e a incapacidade de enfrentarse
Porque eu lle preguntaba moitas veces, coño, por que non clareaste a pintura? E dicía, Vallinclá non aclareaba, e Solana tampouco. Respostas que podían parecer que non tiñan moito sentido, pero tiñan sentido para él para marcar unha identidade, non? E había unha defensa dun espírito non só etnográfico, sino tamén antropolóxico. Con él se pode facer un percorrido por Galicia. En esos anos 30, a vontade de estilo de Laxeiro se manifesta logo, dispous da guerra, en dúas pezas paradigmáticas que non son nada enxebristas, inda que o parezcan. De unha parte, o mural, que é un mural xigantesco que fai, o mural o fai en o Manantial da Vida, no Café Moderno, que logo se deteriorou e fixe unha segunda versión, o fai gratis, ademais, non? Donde él o que pretende é facer unha mirada de Tiziano, quere reinterpretar o Renacemento, lle interesaba moitísimo, era un momento, me decía él, de moitas leturas do Renacemento, era un forofo de Tiziano, e quixo facer unha reinterpretación do Tiziano. Eu, os que queiran este PowerPoint, fago unha interpretación do cadro ao final, porque teño que, non podo pararme moitísimo. E o cadro que está ahora no Reina Sofía, en préstamo, que é o Trasmundo, que é todo un manifesto do que é non só a estética do granito, sino do que é unha pintura galega identitaria, pero unha pintura, digo galega entre comillas, pero unha pintura tamén universal, que é esa interpretación do pórtico, pero unha interpretación dos irmáns Karamazov, da loita moral entre Liosa, o ben e o mar, que plantexa Dostoyevsky. Toda esta mirada dispous da Guerra Civil, anos 40 e 50, xa acercándose ao 50 en Vigo, el comeza por as experiencias astratas, por ese melange que fará entre Goya e a referencias galegas, pero será fundamental o viaxe a Argentina. Iba por un ano, por 15 días. Iba por 15 días e se queda ali 20 anos. E influíron varias cousas, non? Aquelo, podo dicir unha guarrada, me imagino que me permitides, porque realmente eso cando se dicen tiran máis dúas tetas que dúas carretas. Hai unha anécdota que el conta no libro que facemos a dúas mans, que el iba por 15 días para facer unha exposición colectiva 1951 na Galería Nacional, pero resulta que ali se encontra unha muller na inauguración, unha muller republicana, unha muller que vai a ser decisiva na súa vida, que él conocera no ano 32 na Escola de Belas Artes. Era a única alumna, Lala de Prada, que había entón na Escola de Belas Artes no curso del, non? Antes estuveran xa Maruja Mallo e outras. Entón, decíame, é que, conto a anécdota que vale a pena, decíame, é que esta era unha señorita bien, que xogaba o tenis, e a mí me veía como un gañán, non me fixo caso. E cando eu a encontrei, isto foi no 32, casi 20 anos dispois, na Galería Nacional, na inauguración, a invitei, e aceptou a invitación. Entón, terminamos noitísimo, eu non sabía onde ir, porque non conocía o hotel onde foron os meus compañeros e me invitou a súa casa. E terminei con era na cama. E dispois de facer o amor, quedei mirando para ela. E mireina, e desperteina, e dixenlle, oye, ti eras aquela rapaza que estudiou Belas Artes, que andaba sempre detrás dun profesor que se chamaba Crispín. E dixe, señora, sí, e como sabes? Coño, porque non me facías caso. Ben, eso
é unha anécdota un pouco ridícula, tal vez, pero fixo que Laxeiro, é dicir, Laxeiro quedara 20 anos ali, ese Laxeiro que quería a Luisa, que quedou aquí, e que de pronto Lala fui a muller da súa vida e Luisa a nai da súa filla. Ben, digo isto que hoxe xa non ten importancia, é que é simplemente unha anécdota, pero que explica, hai anécdotas tontas que a veces explican por que Laxeiro se queda 20 anos. Teño que decir que, non sei se fui un erro ou non, porque nos anos 40 e 50, Buenos Aires era o París en términos estéticos e literarios de América, non? E aproveitou ben o tempo ali. E aquel tempo, creo que o Abreu a unha variable de linguaxes, e esa variable de linguaxes, el facía como Picabia, rompeu a conciencia de estilo único. Nunca creeu nun estilo. Decía que un pintor tiña que ser libre para pintar o que lle dera a gana. E aí nace, creo que, un dos cadros fundamentais e que creo que deberíamos, me paro nel, como coño é isto, como, bueno, este, o punteiro non funciona, non? Ah, sí, neste cadro, que este é un autorretrato que me parece fundamental porque él sabe o que está pasando en Europa, él sabe o que está pasando en América co expresionismo abstrato. En este autorretrato, que é un autorretrato do ano 52, hai unha interpretación do que a pintura, seguindo a súa identidade, que é parella o que está facendo en ese momento o Grupo Cobra, a partir do ano 48, é dicir, basicamente Karel Appel, con unha pintura moi empastada, moi matérica, e, desde logo, antes dos retratos que fai Antonio Saura no Paso, Saura vive en ese momento en Madrid, o Paso se funda no ano 57, non? Quero dicir que os grupos referenciales españoles da apertura ao aire libre naquel franquismo que utilizou a estes grupos como un reclamo de democracia cultural para ocultar as vergonzas da ditadura, sexa Daualsé, ca figura de Tapies, ou sexa El Paso, ca figura de Millares de Saura, él está facendo anos antes que Saura esos retratos que logo serán célebres, ese retrato de Brigitte Bardot, por exemplo, que fai Saura. Digamos que ese expresionismo virulento que conxuga a abstracción e a figuración con esos tintes negros cargados de dramatismo que van a definir unha filosofía para que ele invente un personaje que para min é moi importante, o dos guiñóis. Incluso fai un texto para teorizar a súa filosofía. É un neoexistencialismo irónico ou metairónico no sentido do Champiano, co que él quer interpretar a vida. Arranca do Goya negro, desa mirada solanesca, e inventa a serie de muñecos mortos, e dos guiñóis creo que son fundamentais, porque fan explícita unha filosofía, unha interpretación do mundo que está moi lonxo do que pode ser Galicia. É dicir, cada vez que oigo, no, que iso é galego, deso nada, amigo. Ese expresionismo radical e virulento, deformado, con moito de barroco, ten moito de Rembrandt, ten moito de Valle Inclán, ten moitísimo de Cunqueiro, ten moitísimo de Dostoyevsky. Este texto, que eu conservo porque mo regalou, é un texto no que fai unha elaboración das súas tesis sobre o guiñol para interpretar o mundo. Esa visión neoexistencial que logo levará a unha definición estética de moitas formas, con moitos rexistros, acudindo á idea de retablo, á conciencia maquínica das figuras, sempre verquidas pola ironía, a unha interpretación de mil pórticos da gloria, a vida. A vida, este cadro magistral que vedes, lóxicamente, aquí hai que ver xa referencias, bueno,
todo, picasianas. Sería ridículo non ver, pero ese Picasso que él admiraba, o Picasso de dispós dos anos 40, o Picasso de dispós de Antif, de dispós da guerra, non o Picasso cubista clásico, con eso coexistía un tipo de figuración moi identitaria, que se ve perfectamente na nana pintora, ou esa visión maquínica entre Picasso e Borges, que é a bella caixa de música. E, desde logo, falaba antes de como el pode nacionalizar querencias, referencias e estilos. Cando redescubre ou descubre a Torres García, queda flipado. Elabora unha conciencia grafitista, gestual. Era un pintor terriblemente gestual que podía facer unha sesión, tres ou catro pezas. Reencontra este mundo de esperpentos, a visión máis abstrata que, atención, esta mirada comeza nos 50, a nutre basicamente nos 70. Teño que decir unha cousa. Laxeiro non viveu da pintura, e isto mo dicía él, máis ou menos hasta finales dos 70. É dicir, era un tío que tiña xa 70 anos. E teño que dicir, porque iso non é nada vergonzoso, que durante moitos anos en Argentina, en Buenos Aires, os anos bonaerenses, a que nutría a Laxeiro era Lala. A que mandaba unha pensión a España para Luisa era Lala. E Laxeiro, digo que ten o valor e a valentía que non tuveron outros artistas. Aquilo que lle decía Borges a Bioy Casares. Cando Bioy quería ser escritor, pero traballaba todo puto día nunha biblioteca, e lle decía, amigo Bioy, non se é artista de 9 a 11, nin de 4 a 8, se é artista todo o día, aínda pasando fame. En este sentido, creo que Laxeiro poñe de manifesto, porque claro, este tipo de pintura non é unha pintura comercial, el tuvo que existir e coexistir durante moito tempo, pois facendo, como todos sabemos, gaiteiros e outras cousas, que eran os cadros da supervivencia. Outros, como Malevich, tuvo que facelo para supervivir políticamente. Él o tuvo que facer para sobrevivir e salir adiante. Hai que pensar que él regresou a España en 1970. Con todo isto, creo que elabora desde unha posición valente. Él regresa a España, hai unha triple estadía que é Madrid, Botos e Vigo, donde se establece, e aí creo que elabora unha síntesis de todo o que el fai. Hai continuos retornos e reciclaxes ás súas linguaxes, xa sexa da estética do granito, xa sexa esas linguaxes que el interpreta, relé a Picasso, pero o fai dunha maneira abstracta. Picasso nunca foi un artista abstracto. Laxeiro, sí, podemos dicir que cultivou unha abstracción, esa mirada grafitista, maquínica, con unha visión, como vos poña aí, transparente e diáfana. Pero Laxeiro foi sempre un clásico. A palabra clásica non é a definición da tradición. Clásico é aquel que permanece no tempo. E hai unha cousa que está moi clara sempre. O artista non está nunca no que. Que é o que? É o significado. É dicir, a historia que conto. O artista sempre está no como. O como é o significante, é o estilo. É dicir, Laxeiro entendeu moi pronto que tiña que inventar un como, un estilo, unha vontade de estilo, e o virtuosismo foi multiplicala hasta a saciedade con continuos reciclaxes inventándose constantemente. Laxeiro foi, ante todo, un fabulador. Quero terminar porque me estou alargando e os meus compañeros teñen que falar. E cando, en 1980, no contexto da posmodernidade, a posmodernidade todos sabemos que, ante unha situación de crisis que sucede no mundo da cultura e da arte, que pasa?
volvemos, tratamos de volver ao pasado para superar a crise. Atlántica, o grupo galego, que é a expresión do posmodernismo galego en términos pictóricos, é evidentemente a primeira posmodernidade entre 1980 e 1985, nace baixo o signo da pintura Laxeiro, é reivindicado polo grupo Atlántica como o paradigma que foi capaz de crear un mundo artístico fundindo, de unha parte, a tradición, a Galicia tradicional, coa modernidade, é dicir, co mundo, con linguaxes internacionalistas. Realmente a posmodernidade primeira baixo signo da pintura da Atlántica foi eso, a eclexia entre a tradición e o que pode ser a vanguarda. Fixéronlle unha exposición homenaje que foi un reconocemento de que pintei, de que Laxeiro, como Picasso, é o pintor do século XX, Laxeiro poderíamos dicir que é o todo século XX en Galicia, non? Comprometido hasta a saciedade, cando na Facultade de Belas Artes se fai unha folga, os estudiantes o chaman, e el se solidariza e fai unha performance en 20, 25 minutos, porque este é un formato que está desvendo aquí, é un formato de 2 metros por 3 metros. Fai unha performance diante dos alumnos que estaban encerrados e os invita a rebelarse contra o sistema e tamén a pensar que a pintura é máis trascendente que a propia conciencia do proceso artesanal que pode facer, que pode xerar unha facultade. Eu termino dicindo que Laxeiro é un filósofo e un neohumanista que crea unha filosofía que interpreta Galicia e a través de Galicia é o mundo. E resumo eso, que en esa filosofía que él dice que lle inspirou o Mirlotil no Marquesado da Romea, estarán sempre escondidos un cacho de Cunqueiro, un cacho de Valle Inclán, outro cacho de Dostoyevsky, pero no fondo é o que él nos deixou como legado. Moitísimas gracias.